Bueno, as matronas somos os profesionais que acompañamos as mulleres ao longo de toda a súa vida, dende a primeira menstruación, a menarquia, ata a menopausia e máis aló. O noso traballo na atención primaria, que quizá a parte máis descoñecida, vai dende educación afectivo-sexual na adolescencia, imos tamén aos centros educativos, anticoncepción, o programa de prevención de cancro de colo uterino, colaboramos na prevención do cancro de mama e de outros cancros xinecolóxicos, prevención de enfermedades de transmisión sexual, o diagnóstico e o seguimento dos embarazos de baixo risco e tamén os de medio e alto risco en colaboración cos xinecólogos. Facemos tamén educación prenatal, a educación postnatal de grupo. Temos grupo de menopausia, grupo de chan pelviano, facemos consultas tamén das disfuncións do chan pelviano, facemos consultas tamén de menopausia, e atención tamén ao puerperio, as mulleres que acaban de ter os seus bebés, e atención ao recén nado ata o 28 día de vida. Creo, a miña percepción personal é que lles gusta moito, porque lles dá sobre todo información, coñecemento, dalle seguridade a hora de enfrentarse a cara ao embarazo, o parto, o posparto, os cuidados do bebé despois, a crianza, non? É moi importante eso, a participación sobre todo dos pais, non? De que esa crianza que é compartida e de que empece xa desde o momento cero. Bueno, algo tamén moi importante dos grupos é a relación que se xenera entre elas, e o apoio, non? Esa tribu que forman e que despois perdura, porque despois veñen o grupo de posparto cos bebés, e en moitos casos van grupos de WhatsApp, quedan despois das clases, quedan outros días, quedan despois cando teñen os nenos, e entre elas xerase un vínculo, importantísimo.